Hola, Iván. Hola. Hola. Quedaste congelado, Iván. ¿Puedo escuchar? Sí. Yo te escucho a ti. Yo también. Iván, te estás muteado. Ahora sí, ¿no? Sí. Vale, hola, é que teño problemas con internet aquí. Ahora creo que debería de ir mellor. Escoitadesme ben, non? Sí, sí. Vale, vou a subir un pouco aquí o volumen que vos escoito moi baixiño. Vale, agora sí. Bueno, pois, hola, encantado de estar aquí unha vez máis, estando eu non facendo apoio. Bueno, vamos a empezar hoxe a falar un pouquiño de teatro e de clown, que é o que me gusta facer cando non son programador informático, vale? Entonces, nada, non son un actor profesional, nin nada polo estilo, simplemente son un actor aficionado, que hai uns anos, concretamente 6 anos, empecé a facer teatro de forma de terapia, vale? Porque eu separeime da miña muller, non tiña nada que facer en que ocupar a cabeza, pensei no teatro como unha forma de expresarme, de intentar ganar confianza, de moitas cousas que viñeron a partir de aí. E por que teatro? Pois porque cando era noviño, no colegio, facíamos obras de teatro ali no cole. Eu acórdome, teño moi na memoria unha que fixéramos en terceiro de GB, o sea, cando tiña 7, 8 anos, dos Reyes Magos de Oriente. Eu facía do Rei Gaspar, entón acórdame que tiña moitísimo texto que me pasaban o micro cada 2x3 porque facíamolo con micros así, e me pasaban o micro. Despois no instituto tamén a profe de galego déranos teatro. Eso creo que foi tamén unha das partes, cando contaba na miña historia de como un neofalante, de unha persona que foi educada en castelán, empeza a collerlle amor ao seu idioma, vale? Pois eu creo que esas foron unha das partes na que a min tamén me interesou moito o galego, porque empecé a facer teatro en galego. De feito, a obra que fixen no instituto chamábase El enfermo imaginario de Molière, pero nós traducímola e fixemos o enfermo imaginario de Molière. Eu acórdome que eu era o mozo da filla do protagonista. E cando tocou sorprenderme, digamos, había unha parte na que ela me decía algo e eu me tiña que sorprender, eu creo que aí foi cando empecé eu a descubrir que eu podía facer rir a xente, porque estaba no medio do escenario e de repente ela díxome a frase donde eu me tiña que sorprender e eu, en vez de sorprenderme tal que fixen, e dime tal bofetada na cara que a xente riuse, ela ríase, non era capaz de seguir co texto, e eu quedei ca man así na cara dicindo, sigue, por Dios, sigue. Entonces era como como unha forma de eu ver que podía facer cousas no escenario que fixeran agradar á xente, non? E en parte da terapia foi esa, miña, de meterme en teatro para poder facer cousas que eu sacaba de dentro de min e facer que outra xente pasara un bo rato, ou pudera rirse ou pasar
un rato agradable, vamos, non? Entonces, bueno, o teatro eu sempre o fixen en galego. Metíme no grupo de teatro de aquí do Concello de Teo, do Obradoiro de Teatro, con uns profes super profesionais. De feito, ahora chego a esta hora precisamente porque un deles, Fran Campos, o que é o meu profe directo, o meu director de teatro, estaba actuando na estrada aquí nun concello veciño. Entonces, claro, se chegaba a primeira, non daba chegado a primeira hora, porque ela acabou a 7:30 e o trayecto dende a estrada hasta aquí, pois era eso, media hora, casi 3 cuartos. Para que me dera tempo a prepararme todo non era capaz. Precisamente era un espectáculo de teatro e clown, que é do que vamos a falar hoxe aquí. Moi chulo, a verdad, bueno, eu empecé con el basicamente é moito do que eu sei, moito do que eu aprendi, enseñoume el. É un crack. É un crack, ti conócelo? É veciño meu. Ah, carai, mira ti! Fran Campos é de Cuntis. É de Cuntis, efectivamente. Claro. O sea, meu profe de teatro. E súa irmán é miña sobrinha. Anda, mira ti. Fíjate, é que cando dixeche Fran Campos, digo, non pode ser. Ai, mañá xa yo digo pola radio. Que bueno. Ah, ti eres María Jesús. É mesma? Eu son o Iván que entra na radio, o Iván que o... Joder! Mira que coincidencia. De verdad, como un de un pañuelo. É un pañuelo, mira onde nos vamos. Está claro. Ay, qué bueno, por favor. Ya nos conocemos a través de la radio, ya nos conocemos. Ay, qué bueno. Vosotros estarán alucinando. Sí, Pues claro. sí. É que Fran, Fran, aparte do meu director de teatro, tamén é locutor na Radio Estrada. Vale, entón, bueno, el ten un programa todas as mañás de 10 a 12 da mañá, donde, bueno, un magazine, el dá noticias, fai concursos, e ten un alter ego, digamos, unha compañeira que é el mismo, que se chama Gerundina. Entón, Gerundina e Marichus andan sempre a tirar os trastos. Porque ele é da aldea do Castro, de Castrolandín, e eu son da de máis abaixo, e aí sempre hubo un pique entre as dúas aldeas. Aí estamos. E de feito, agora, súa irmán ten unha nena co meu sobrinho, e a nena é moito como somos nós, e di ela, por máis que me fastidie é de campo, non é de Castrolandín. Pero vamos, estamos que a familia, esa é a pique. Non, é de Castrolandín. É que se parece a Iván, é que se parece a Fernando. Digo, non, ten un pouco de todo, non vos preocupes. Pero por eso pique de Gerundina, porque ela é de Castrolandín e eu son de campo. Entón, aí temos o noso... Pero é un crack, é monologuista, é mágico, vamos, é un cielo. De feito, bueno, pois por eso quería explicarvos eso, que entro na segunda hora porque acabo de velo a él ali na estrada. Sí, tiñe teatro hoxe. Sí. Bueno, pois eso, que estou en teatro con él, temos un grupo moi chulo, xa levamos, creo que son 4 obras de teatro xa estreadas. Unha delas chamase Hotel Ramallosa, fomosla facendo por máis sitios, fixámosla en Santiago, fixámosla en Lugo, fixámosla en Touro, fixámosla en... xa non me acordo, porque esa foi a que máis levamos con nós. E despois está o rollo de Payasos en Rebeldía, que vedes aquí, que é do outro profe, que tamén foi director noso en Hotel Ramallosa, porque xuntamos os dous obradoiros de teatro. Fran Rey, que se chama el, pois saliu tamén na tele con Pedro Andariz, no Luar, en moitos programas e tal. El é un dos coordinadores de Payaso en Rebeldía, que é unha asociación creada por Iván Prado, creo que tamén conocedes non me acordo o nome, este que salía na tele, que facía de joder, montaba as cousas, salía tamén nunha serie, bueno, pois é unha forma de protestar, digamos... Pepe Villuela, aí está. Pois Pepe Villuela e Iván Prado dedícanse a ir por aí facendo eso, rir a xente, enseñando que as armas dos payasos é o seu sorriso, vale? Para intentar facer un espectáculo en Palestina donde xa sabedes que hai ese problema tan grande con Israel, intentar levar algo de alegría a ese sitio. Vale,
Entonces, bueno, eu vou vos poñer un pouco en contexto do que fago, do que tal, despois vamos falar un pouquiño de clown, e vais un pouquiño tamén de clown en galego, porque non é o mismo o clown que se fai en España ou mismo en Argentina, porque eu son moi seguidor, son moi fan dos luthiers. O sea, para min os luthiers son lo máximo. Eu, desde o día aquel de que van a facer un monólogo e cando chega outro día, ahora somos dos, vamos a hacer un biólogo, eu aí xa me teñen ganado. Entonces, xa, solo por eso, me encanta o que é a escenificación do humor, porque eles, de feito, os luthiers son a escenificación completa do humor e do humor intelixente, porque despois temos o humor de Inglaterra, que é así un humor máis pesado, temos o humor de aquí de España que é máis dos de Cádiz, por exemplo, que hoxe vi un anuncio, que vos lo vou comentar, hoxe vi un anuncio de tarifas de móviles, vale? Vos sabedes o que son as tarifas de móviles, son o que che van ofertando as operadoras, non? Entonces, bueno, hai un anuncio moi bo, que sabedes que aquí en España, en Cádiz, hai un sitio que se chama Tarifa. É un sitio que se chama Tarifa. Bueno, pois salen eles dicindo que estamos fartos de que en Tarifa se use a palabra tarifa, porque claro, non nos representa tal. E sale un butanero cun carretillo e di: tarifa plana, que tarifa plana, tú mira la costa que tengo que subir, tarifa non es plana. Entonces, bueno, esas cousas a min é que me atraen moitísimo, sabedes? O sea, o tema do humor, de explorar o humor, de saber como facer rir a xente, é algo que sempre me gustou. Estando, por exemplo, con Fran Campos, que é un crack do humor, a min despértame as formas de intentar facer rir a xente, sobre todo, facer pasar un bo rato a xente. Nós na cuarentena, o sea, estamos ahora mesmo en cuarentena, non? Digamos, cada un está na nosa casa, no seu ordenador, estamos asistindo a un seminario que de outra forma tampouco sería posible. Entonces, nós fixemos unha especie de curtas de teatro donde facíamos interpretación de números, vale? Fixemos o dos borrachos, fixemos unha dunha estatua, eu era a estatua, que viña a muller, entonces de repente chegaba o home e decía: escóndete, eu non podo, non me dá tempo. Pois toma, dábame, a través da cámara, dábame unha loción para botar, e a través da cámara dábame unha fariña, vale, harina, e eu botaba por riba e me transformaba nunha estatua. Todo isto en cuarentena, dentro da miña casa. Entonces, claro, chegaba outro e dicía: isto que é? Dicía: nada, unha estatua nova que comprei, tal, non sei que. E dicía: pois non me gusta, hai que quitala. Pero, cariño, tal, non me gusta, hai que quitala. Entonces eu botaba ali 5 horas e de repente viña o paisano e dicía: mira, toma, e pasábame un sándwich con un vaso de leite. Mira, é que isto pasoume onte tamén na casa do veciño e nin un vaso de auga. O sea, quero decir... Vale, entonces... Eso moi bueno. De intentar divertir a xente por medio do teatro, do clown, é algo que a mí me encanta. Vos comentarei, o sea, no teatro, unha das primeiras obras que tuve que interpretar, dirigidas por precisamente Fran Campos, foi a de Criaturas. Criaturas era unha serie de contos, vale, basado na relación das nais cos seus fillos. Pois se chamaba Criaturas. A min, o primeiro que me tocou facer foi de un gandeiro que chegaba ao paritorio a ver o neno e Cuchi, que tal e tal. E resulta que estaba facendo a monería ao neno do outro, que o dele era aquel. Entonces quedas así, mira, quedas así e fai: Cuchi, estamos aí! Vale, é un rollo moi guai. Pero había outro número onde eu era un sabiondo. Un sabiondo que estaba aí recitando, a súa nai mentíalle presión para que dixera a frase correctamente, que non cometera ningún fallo. Entonces era un rollo como: os meus compañeiros, tiña que vocalizar moito, do colexio no recreo rinse de min. Entonces aquí falo galego. Sí, tiña que decirlo así, a esta velocidade, moi vocalizado,
E ven a parte onde nin siquiera o director, o sea, Fran, nin os meus compañeiros sabían que eu ia meter algo polo medio. De feito, eu fago moito. Eu improviso algo polo medio que nadie se espera, e entonces o público, claro, xa non é que reaccione o público, é que escoitas o propio director rirse porque non sabe que vas facer. Claro. Entonces, o rollo era que eu estaba ali todo aí coa miña pajarita, co meu traxe, os meus tirantes, cos miñas gafas, os meus compañeiros do colexio no recreo rinse de min e quítame a merenda e tíranme do, e de repente digo, pelo? Claro, pelo non había. Entón a xente empezou a rir, o director tamén, e eu seguín sin inmutarme. Pero non vos preocupedes porque eu vou contratar un plan de pensións con seguros entonces, claro, ao facer o coller aire porque manteño bastante a frase, pois tamén, jajaja, a xente cando acabei a frase fixen así, deu unha volta, e no medio do número aplaudiron, que xa non había que aplaudir, pero claro, o rollo foi que lles gustou, e eso, digamos, ese primeiro ano, foi o que a min me chegou, me encheu, de, joder, sou un programador informático, o sea, para min todo é moi lógico, todo é traducir, pensar moito en inglés, porque os códigos fuentes están en inglés, intentar solucionar problemas lógicos, dedícome a informática. Eu teño un programa informático de vacas, de gestión de explotacións de vacas. Entonces, claro, pasarte dese mundo ao outro é como a donde vas? Pois a mí encantoume que o público lle gustara, encantoume os aplausos despois. De feito, en Hotel Ramallosa, acórdome que foi xa a segunda obra, que cando Fran foi a encender a luz do teatro, porque ti actúas cuns focos diante, todo oscuro, e só ves os compañeiros. Non ves cabezas, pero non ves... E de repente, Fran, escoitabas a xente aplaudir, encendeu a luz, e vías tanto a xente ali aplaudindo, e dicías tú, isto é meu, o sea, isto mola, isto témolo que seguir facendo. E bueno, pois por aí foi un pouco enfocado o que é o mundo do teatro que eu fun máis ou menos experimentando, vale? Despois, bueno, metíme en figurante de series como O sabor das margaridas, que esa chegou a Netflix. De feito, en Netflix vos comentei que está en versión original, o sea, en galego, e en versión doblada ao castelán. O castelán é malísima. A mí me gustou unha galega. É que en galego é como se entende mellor, é como precisamente deso é do que vos vou a falar no tema do clown, vale? Vou vos a dar exemplos de como aquí en Galicia, se decimos unhas cousas dunha maneira, é totalmente distinto de en castelán, vale? Pero bueno, vamos a intentar profundizar nesas cousas. Entonces, nada, eu vou vos a intentar introducir cousas do clown en galego, de como o teatro en galego, porque o teatro aquí en Galicia ten unha tradición tamén moi, bueno, aí en Argentina sabredes, tedes moitísimo arte, eu quedo impresionado coa cantidad de arte que tedes en Argentina. Entón, bueno, aquí en Galicia temos tamén unha especie de reducto de xente que agora está facendo moito teatro en galego. De feito, hai unha compañía moi potente que se chama Chévere, aquí en Galicia, que as obras agora están facendo moito en galego, están salindo internacionalmente. Fixeron unha especie de peli que se chama Eroski Paraíso, que é basado nunha obra deles, dun Eroski que era antes unha sala de festas, ali en Muros. Bueno, está emerxendo bastante o que é o teatro en galego, ainda que se siguen facendo moitas obras en castelán, por suposto, porque a xente ten a idea de que se faz obras en castelán pode salir afora. E realmente eu, o que vos dixen da última vez, eu estou dando unha charla a xente que non é de Galicia propiamente e me están... Pero que ama Galicia, iso vale máis. Efectivamente. Entonces, bueno, o sea... Eu, a vos dixen o primer día, estou encantado de poder falar con vos porque só de xente que me está entendendo e por encima está desaprendendo
a lingua dos vosos antepasados ou unha lingua que queredes aprender, vale? Entón, o tema do teatro en galego parte da base de que ti tes un texto e vas facendo cousas, pero o clown é distinto. O clown é facer rir a xente con cousas tremendamente típicas, é dicir, eu podería optar por ser un actor de telenovela. Aí en Sudamérica as telenovelas están a la orden del día, en México los campeones. ¡Wow! Entón, temos o rollo de ay, Luis Alfredo, te juro que me viniste a ver y yo estaba. Aparecía outro diciendo, bueno, Carolina María, pero, sabes, las cosas no son así. Tal. Eu podría ser súper dramático. Pero vedes que vos estou facendo rir cunha interpretación dunha telenovela seria. Por qué? Porque tendemos a rirnos ao clown desas cousas. Eu, se non me rira do meu pelo, de feito hai un meme que me saquei hoxe na estrada, que hai un sitio onde pon, vou ler porque teño aquí a foto, é moi graciosa. É nunha clínica, unha farmacia, non? E o produto é Pilexil. Entonces aparece unha chica e un chico con uns pelazos, el cunha barba, un pelazo peinado, e pon, larga vida mi pelo. Eu poñome debaixo e fago así. Entonces, bueno, é unha forma de descubrir humor por facéndote ti un pouco de burla, non? Realmente, a miña arma de destrucción masiva vouvola presentar, vale? Eu teño unha arma de destrucción masiva, eu son moi poderoso cando me poño isto. Entonces, síntome super poderoso. Vádelo ver ahora. Ahora son poderoso. Ahora, tal cual estou ahora, podo facer o que me dé a min a gana. Que podo facer? Pois mirade, vades ver, isto é dunha bata, non? Pero, isto fixo hoxe Fran Campos. Vades ver que tontería e como vos vai gustar. El colleu e puxo isto aquí, así, vale? Teño isto aquí, enchufo aquí, collo unha máquina de facer deporte e me poño a facer deporte. E cando acabo, vale, chega un momento de relax e teñome que sacar isto. Vale, un clown, como se saca isto? Que non son capaz. ¡Jova! ¿Cómo apreté? ¡Dios! De repente faz esto e diste. Eso é un clown. É dicir, faz o gilipollas para sacarte isto cando podes sacar dunha forma moi fácil. Vale, entonces, o mundo do clown é facer rir a xente pois con 4 cousas que se che poden ocurrir e intentar desarrollalas. Podes repetila no tempo, é dicir, eu poden exagerar isto máis de sacarme de encima a cinta que tal, podría coller ao gato que anda por aquí, bueno, xa non ando, de vez en cando ando por aquí, asusto, é dicir, podo facer moitas cousas para intentar divertirvos, pero vedes que eu falo en galego, é dicir, eu podería facer isto mesmo en castelán e ter a mesma gracia, pero hai cousas en galego que non temos en castelán, vale? Eu teño aquí, bueno, un dos grandes daqui que se chama Carlos Blanco, normalmente actúa cunha tablet. Porque el ten anotadas cousas, vai anotando cousas e despois vainas dicindo nos seus números, porque é super gracioso. Vades ver unha cousa. Vos conocedes a palabra carallo. Vale. Carallo é unha palabra que en Galicia se usa para moitísimas cousas. É dicir, é unha das palabras comodín que temos na nosa lingua. Carallo, si nós dicimos, bueno, vamos a ver, eu vou a decir algo resignado, non? E digo, ai que carallo. Isto sería resignación. Si digo indignación, non? Voume indignar. Que carallo? Vedes, carallo sigue aí.
Podo tamén cachondearme, non? Cuéntame algo tal e digo, bueno, carallo, bueno. Vale, sería tamén usar o carallo. Sigo, desplante. O sea, como lle digo a alguén que vai a merda? Vai ao carallo. Por exemplo. Temos tamén o inquisitivo, vale? Nós podemos preguntar a alguén, pero que carallo é iso? ¿No? Tamén podemos estar contrariados, vale? Eu podome Se alguén me di, pois, o rei de España abdicou, e digo, que carallo? Que me dis? Entonces, tamén temos como ofensa. Podemos ofender a alguén dicindo, este carallo é parvo. Vale? O sea, estamos chamando carallo a alguén. Tamén temos a templanza. Non? Podemos calmar a alguén dicindolle, cálmate, carallo, cálmate. Seguimos usando o carallo. Pois podemos amenazar, non? Podemos dicirlle, ven, carallo, ven, ven. Podemos decir a alguén que non, pero podemos dicir, non, carallo, non. Nós o carallo usámoslo para todo. Negación rotunda. Vamos, o sea, non carallo non é dicirlle que non a alguén, pero dicirlle nin carallo nin nada. O sea, aí xa non hai nada máis. Pero temos tamén forma de indignarnos aínda máis forte, como é me cago no carallo. O sea, temos formas de ampliar o carallo. É máis, temos formas de alabar o carallo. Podemos alabar a alguén dicíndolle é un home ou unha muller de carallo. Iso é alabar a alguén. Ou dudar, non? Dudar. Che din algo, o carallo 29, sabes? É unha expresión moi galega tamén, o carallo 29. Extrañeza, podemos extrañar, pero que carallo pasa? Extrañámonos co carallo. Desprecio. Despreciar a alguén e dicirte, pasámoslo por debaixo do carallo. Vale, con eso despreciaríamos a unha persona. Animoso. Pois podemos animar a alguén dicendo, dalle, carallo, dalle, dalle. Vale, temos o carallo tamén aí. Podemos ser caprichosos. Podemos decir, por que fixaches? Porque me saleu do carallo. Vale. Podemos facer tamén un cualitativo. É dicir, podemos cuantificar algo. Canto che costou eso? Pois valeu un carallo. Temos o carallo porque queiramos, o sea, para valorar algo. Que tal che pareceu isto? Que tal che pareceu a obra de Fran hoxe? Pois roncoulle un carallo, estuvo moi guai, claro. É dicir, nós podemos usar esa palabra para moitísimas cousas, para cansado. Sabes como digo estou cansado en galego? Estou hasta o carallo. Podemos usalo pois para meteorología, non? Nós aquí estamos en inverno, o sea, estamos acabando inverno, vos aí estades acabando verán, non? Aquí aínda fai un frío de carallo. A punto de nevar. Efectivamente. Entonces, bueno, despois xa para finalizar, pois temos o rollo de medir, non? Se está moi lonxe, sabedes como decimos? Está lonxe de carallo. Entonces, bueno, temos, digamos que moitas expresións que, por exemplo, en castelán, en español, non se usarían. O carallo non se usaría en todos os... Dirían carajo, pero carajo, vos sabes que os mexicanos din carajo. Claro, carajo, din no México para outras cousas. Moito máis despectivo. Nos o carallo, sabedes que é o carallo dos homes? Aí. Vale, pois eso é o que nós chamamos o carallo. Entonces, claro, temos moitísimo xogo con esa palabra. Eso úsase moito en clown, vale? Diferenciar o que sería o noso xogo de palabras co xogo de palabras de castelán ou de outros idiomas. Eu podo facer moito humor inglés, pero se me paso o galego, de feito, vadevos fijar ahora nun detalle moi curioso. Es que a mí me cambia la voz cuando hablo en castellano o en gallego. Si hablo en castellano, tengo esta voz.
Pero se falo en galego, a miña voz é máis forte, máis... Dades vos conta, non? Entonces, bueno, é unha forma de que os galegos, vamos por aí, decíanlle un colega meu, non, eres gallego, que gracioso. Bueno, gracioso somos igual que los demás. Nós o que temos é unha lingua propia que, se despois, ao falar noutras linguas, sí que nos dá pé a outro tipo de entonación, como Fernando Alonso. Eu sempre comparo iso con Fernando Alonso. Vos vistedes, escoitástedes algunha vez a Fernando Alonso falando en inglés? Fala como un castelán que fala casi todo ao pé da letra. O sea, non lle dá entonación, non di, no, this is the most exciting, no, this is the most exciting thing in the car. O sea, ni siquiera di car, di car. O sea, sabedes, todo é cuestión de entonación que se lle dé. Entonces, bueno, eu podo falar castelán e ir a un sitio e me conocen, porque tú eres gallego, ¿no? ¿Por qué? ¿Por qué lo notas? A ver, ¿tú sabes por qué lo notas? Porque te puedo... É dicir, o acento podese disimular, vale? Pero a mí non me gusta disimular, a mí gustame ir a un sitio e se me preguntan, pois eu te soy gallego, que le voy a hacer, tía? O sea, non hai outra. E gusta a xente, non? De feito, teño ido a Barcelona, teño ido a Madrid, a topar galegos, e os galegos, mira, é que eu son dali da Laracha, eu son dali do Segundo. Está moi guai, porque ao final acabas falando en galego con outra xente fora de Galicia. E non é malo. É moi bueno. Claro, é dicir, tipo, a mí pode vir aquí un catalán e me fala en catalán e máis ou menos xente. Un esquera xa non, o sea, un de Euskadi é moi complicado que entenden euskera. Non, má jodido. Claro, é unha linguaxe moito máis complexa e tens que entendela, non? Pero un catalán sí que fala medio castelán, medio francés, algunha palabra en galego teñen igual que nós, porque eles din bon día, para decir buenos días, din bon día. Nós decimos bo día. É dicir, dentro do espectro das linguas latinas somos todas moi parecidas. Con isto vos vou dicir outra cousa que teño aquí anotada para vos, que é o de ir a buscar patatas, ¿no? Vosotros en castellano soléis ir a buscar las patatas, a recoger las patatas, ¿vale? Nós aquí normalmente imos a apañar as patacas, ¿vale? Nós apañamos as patacas, non las recogemos. Dentro disto de apañar as patacas, temos unhas normas. A primeira é non usar guantes. Quen usa guantes nunca foi a apañar patacas. Tens que vir que as mans sempre cheas de terra, de remejer, aquí nas uñas tedes que ter estas comisuras negras, porque senón non fostes a apañar patacas, fostes a ver como apañaban patacas, basicamente. Entón, temos eso, temos o de atención, non collerás só as patacas que se vexan, é dicir, as de arriba, porque a xente que vai a apañar patacas e colle as de arriba. As de arriba non son. Hai que esparruñar a terra e esparruñar. Sería remexer a terra, esparruñala, para poder chegar ás patacas que están aí abaixo. As patacas non nacen por encima, nacen abaixo. É a raíz da planta da pataca a que comemos, vale? Entón, temos que esparruñar na terra para poder comer as patacas. Que máis temos no das patacas? Pois temos o que vai no tractor apurará o resto. Isto sempre se cumple, vale? O que vai no tractor é o jefe. Entón, como o que vai no tractor é o que vai a despois ir apañando a terra, pois ese é o que vai dicindo, ide collendo rápido que aquí acabas isto. Todo isto en castelán sería, bueno, vamos a recoger las patatas de las de arriba solo e el del tractor viene e se lleva todo. Vedes que a forma de contalo é distinto, as palabras son distintas, as expresións son distintas. Nós intentamos darlle máis poderío ao tema de coller as patacas, vale? Porque hai palabras que existen en galego que non existen en castelán, ou a traducción é bastante máis plana, que nós temos máis forza, vale? Nós temos, por exemplo, ter 2 caldeiros a man para non facer tantas viaxes, é dicir, nós non levamos un caldeiro
collemos as patacas. Non levamos un caldeiro, vamos con dos colgando, poñémolos aí, esparruñamos na terra, collemos as patacas, metemos as patacas, e temos outro caldeiro máis para que despois levar todo. E as mulleres teñen ainda por riba, aquí arriba, poñen un pano, lévanos arriba, isto é maravilloso. Apañar as patacas en Galicia é maravilloso. O sea, temos, aparte de eso, tamén, vos digo que para facer unha tortilla, hoxe chegamos. Non. Nunca nos chegan as patacas para facer unha tortilla. Nós facemos unha tortilla con moitas patacas. Nós, de feito, pelamos as patacas, metémolas no bol, despois metemos os ovos todos ali, remexemos e pa sartén, vuelta e temos a tortilla de patacas. O sea, nós facémoslo todo a lo grande. E, a maiores, dicir que as nosas patacas son peores que as do resto. As nosas patacas son malísimas. Malísimas. Salieron mellor ao veciño. O veciño ten máis patacas que non. Mira, era buenísimo, salieron yo ao veciño, Cuidado com as patacas do veciño que eles anduveron a traballar máis a terra. Nós non traballamos nada a terra. Menuda rama teñen. Efectivamente, non? Temos ese. E despois, xa, para rematar, se non remataches con terra ata na boca, non traballaches moito. Se non... É dicir, aquí... Para apañar as patacas hai que acabar bañado en terra. Entón, eu, se agora fora un clown que vos estuvera contando esta historia ben preparada, o que acabaría facendo sería tirándome un cubo de terra por riba, vos estaríades ríndovos as gallas, porque realmente collería o cubo, tiraría por riba e así apañamos as patacas en Galicia, sabes? O sea, sería un rollo moi... Cheos de terra. Claro, cheos de terra. Isto... Bueno, normalmente, sí, que se pode facer noutros idiomas, vale? Pero non queda tan explicado ou tan entendido como podemos facer nós. Por iso, eu fago o teatro en galego, fago o clown en galego, gústame que o meu idioma sea o que prime, ainda que despois tamén poida falar outros idiomas, como os dixen noutras ocasións, pero sempre coa diferenciación de que eu podo facer máis gracia na lingua que máis me produce facer o produto que eu quero dar ao final. Se eu vos dou esta charla en castelán, iba vos rir menos que se vos la dou en galego. Está claro. Entón, bueno, quédame xa 2 minutos de charla, eu, voume conectar despois outra vez, pero, bueno, digamos que a charla sería esta, despois, se queredes tratar algún tema, entrar máis a fondo no tema do teatro, no tema do clown, eu vou a estar na seguinte charla, e queríamos explicar un pouquiño isto, de como é o mundo do teatro en Galicia, que se move dunha forma distinta, que temos uns tempos intentamos copiar de outros sitios, porque, xa vos digo, o sea, eu agora estou escribindo unha obra de teatro co meu compañeiro, a miña parella teatral, que se chama Iago, tamén de 2, porque agora na pandemia é moito mellor facer cousas pequeniñas e non facer cousas corales que non che permiten nin ensayar varios, nin acceder a locales para ensayar moitas personas, pero si nas casas, pois, como che permiten 4 ou 6 personas, pois, bueno, si, vamos intentando un na casa dun, na casa do outro, intentamos facer cousas. E si que intentamos, pois eso, coller moito dos luthiers, porque aos dous nos flipan os luthiers, gustanos moito ese humor tan inteligente, o da carta que vai lendo e vai poñendo os signos de puntuación, para min é dos mellores números de humor que hai no mundo. Entón, bueno, quédanos un minutiño. Eu dinvos a charla de teatro, de clown, que queríamos dar, que basicamente que virades. Como é dar un clown en castelán, vale? Se vos conto, bueno, pues vamos a recoger las patatas, e las patatas tenemos que mucho remejer en la tierra, pero xa vos estou dicindo remejer, xa non vos estou dicindo, sería recoger en la tierra, non? Xa estou intentando galeguizar o tema, porque é moito máis divertido se vos lo conto en galego, que se vos digo, bueno, pues vamos a recoger las patatas, e las patatas viene el tractor, no. As patacas recollemos, apañamos elas aí, remexemos aí, hasta que salen por riba, e as de arriba, eso é a diferencia entre facer o que facemos en galego do que poderíamos facer noutras linguas, vale? Entonces, nada, despedindo pouco a pouco, pero voume conectar na seguinte hora para, bueno, se queres falar algo, comentar algo, alguna pregunta, vale? Oye, pues un placer.
Anda, Igualmente, cando lle Marchus. conta Fran que me metí para falar cor de Buenos Aires e acabei falando contigo, vamos a No, no,